Non é tanto que días se fan, que días se de facer, senón a cuestión é legalmente vais a poder aplicar a modificación desta ordenanza parcial. Que é o que nos preguntamos. Se esta modificación parcial, visto que non se adapta na totalidade da lei de comercio, se vai poder aplicar. Por iso nos gustaría que un pouco o secretario nos explicara como que a aplicación da ordenanza a non ser unha adaptación total á lei de comercio. Con lo que respecta en este aspecto que se quere facer os días de celebración, non é certo o que señala a alegación de la Federación de Comercio que non se pode abrir nin os días que se señala aí. Non é certo. Pódese celebrar mercadillos nesas datas. Outra cousa é que a corporación decida ou non decida, pero no que respecta ás datas, a lei non impide. Entón, a modificación que se quere facer con respecto ás datas, a que se faga, pode ser tamén sin Pero a pregunta non é esa. A pregunta é: unha modificación parcial dun artigo, dunha ordenanza que vulnera a lei de comercio, podes aplicar a ordenanza? Ou alguén claro, en algún aspecto, por eso mismo, non está adaptada na súa totalidade. Entón, alguén pode recurrir á aplicación desa ordenanza porque en algún aspecto non se cumpla a lei de comercio? Pode recurrir á parte que se incumpla da lei de comercio, non que non entre en contradicción como neste caso. En este caso non entra en contradicción con a lei de comercio. Nos días festivos eses pódese celebrar días de mercadillo e o Consello incluso pode regular, tal como digo o artigo do informe, pode regular o ámbito no que os comercios poden abrir, se no entorno da plaza, no entorno do Consello, eso pode ser regular, se pode ser aperturar eses días. Os mercadillos que se consideren tradicionais. Hai unha excepción, o artigo ese. Sí, pero a ver, eu teño miñas dudas de que se pode aplicar parcialmente unha ordenanza. Este artigo sí, porque esta concorda coa lei de comercio, este non, porque non concorda. Teño unha duda de que esa non se derogue, pero se pode entrar en contradicción con algún aspecto da lei. E non se aplica directamente a normativa superior? Como está? Pero a normativa superior non impide esta modificación. Non afecta para nada. O Concello é competente para señalar os días que se poden celebrar os mercadillos, os domingos que se poden celebrar, os días